Benvidos a unha nova entrevista de Atlético TV. Hoxe acompañanos Jacobo Porteiro, benvido. Gracias. Candidato á reitoría da Universidade de Vigo por consenso, por grupo consenso. Vamos a hablar un poquinho primeiro do equipo, porque incorporas unha nova vicerreitoría de estrategia digital. A que obedece esta decisión? A ver, unha das cousas que temos que abordar de forma máis urxente na Universidade de Vigo é unha modernización do noso funcionamento interno. Ás veces non parece que sexa o máis importante do día a día, pero a verdade é que cada vez máis o noso PDI, o profesorado, os PTXAs, incluso os estudantes, perden moitas horas do seu día en trámites, en procedimentos administrativos que non están ben pensados, que non temos digamos, as ferramentas digitais que poden facilitar ese día a día, entón perdemos un tempo grande folgos en o que chamamos papeleo, non? Que fai que a nosa experiencia na universidade, o que non podamos dedicar o tempo que temos ás cousas nas que realmente engadimos valor ou marcamos a diferencia, non? Entón, o que queremos é crear unha vicerreitoría que teña como encargo modernizar o noso funcionamento a todos os niveis e precisamente nesa vicerreitoría de estrategia digital e planificación o que queremos é que este ao fronte alguén que teña unha perspectiva administrativa xurídica, é dicir, a quen propoñemos Patricia Valcárcel, é catedrática de Dereito Administrativo, porque onde ao mellor se pensaría en alguén do ámbito TIC, non? Un teleco, un informático, alguén de informática ou teleco, pois queremos máis ben alguén que faga toda esa modernización, tendo en conta que somos unha administración pública, con todas as garantías legais necesarias e que todo ese redimensionamento e rediseño dos procedementos ten que facerse sempre acorde á lei e protexendo os dereitos dos cidadáns, non? Entón, por iso é unha estrategia de modernización dende o punto de vista do procedimento administrativo axeitado, non? Botando unha ollada aos diferentes vicerreitorías que propós, chamame a atención que non hai unha vicerreitoría de infraestructuras, por algunha razón? Bueno, realmente temos a planificación como vicerreitoría, non? E si, digamos, chamamos de planificación a esa vicerreitoría que se encargaría das infraestructuras e que tamén estaría nesta vicerreitoría de estrategia digital e planificación. Por lo tanto, si, a parte de infraestructuras estaría coberta aí na competencia de planificación. No teu equipo hai dúas vicerreitoras que xa forman parte do actual equipo de goberno de Pachi Reigosa. Por algunha razón especial? Bueno, eu tamén formei parte dese equipo, fui un director de área no primeiro mandato e axunto reitor durante parte do segundo mandato, e realmente na miña experiencia na xestión pois foi xente coa que traballei moi ben, coa que tive experiencia nesa xestión, gustoume moito o seu traballo e sabía da súa idoneidade para o encargo que lle quería. Entón, cando empecé a formar o equipo, quería xente con experiencia, xente que soubese que ia traballar ben en equipo conmigo, non? E que tiña tamén conmigo a confianza de poder decirme o que fose que tivese que decirme en caso de traballar nun goberno. Entón, tratei un pouco de equilibrar experiencia na xestión, experiencia nos cargos, xente nova, para facer un equipo pois moi diverso, que cubrise toda a pluralidade da universidade, pero tamén con certa experiencia na xestión. Como comentabas outro día na presentación, por primeira vez presentase un PTXAS, unha PTXAS neste caso, María Xosé Pousa, como secretaria xeral. É unha declaración de intencións, non? Dende logo. De consenso. Exactamente. Unha das cousas que temos agora mesmo na universidade, poderíamos dicir así, está na prensa, un clima laboral algo deteriorado, vamos a decirlo así, non? Hai unha especie de distanciamento, somos tres colectivos, estudantado, PTXAS e PDI. Eu creo que temos que facer todo o posible por ter un proxecto en común, integrar todo nun proxecto de universidade que nos ilusiona a todos, non? Entón, por unha parte está o talento, María José Pousa ten un talento incontestable, é dicir, non é algo figurado, é dicir, non empregarlo como figura, como algo simbólico, e tamén polo seu talento e capacidade. Pero por outra parte tamén quería que se visibilizase que o PTXAS tamén é parte do goberno da universidade, unha que é responsabilidade, unha sensación de proxecto en común, non? Entón, dentro das figuras que pode ocupar o PTXAS nun goberno, digamos que a única que pode ocupar é precisamente a Secretaría Xeral. Entón, xuntamos o talento e a capacidade de María José Pousa coa pertinencia de que o PTXAS forme parte do goberno e a ecuación sai enseguida, é dicir, é o sitio ideal para ter un PTXAS, que é novo na Universidade de Vigo, é algo puntual, algo
por primeira vez na nosa universidade, pero que outras universidades públicas só fixeron antes con moi bo resultado, dende logo. Tes algunha medida en mente para reconducir esa situación co persoal administrativo? Pois sí, a ver, outro día tivemos un debate precisamente para falar explícitamente deste tema, e a medida máis... Primeiro é o diálogo, non? Temos que recuperar o diálogo, temos que fomentar bo diálogo entre os colectivos, temos que ter canto antes unha paz social e compartir ese proxecto común que antes mencionaba, non? A ferramenta é o diálogo co colectivo e tamén empezar a traballar nunha nova RPT, nunha nova relación de postos de traballo, nunha nova estrutura, porque realmente parte do problema que temos, o problema que existe dentro do colectivo PTXAS, é unha especie xa de cansancio, de desacougo, por ter vivido moitos anos de non cubrirse baixas, de non planificar certas xubilacións, certa desatención, vamos a decirlo así, non? Entón, eles reclaman esa atención, que xa chegou o momento de prestarlle esa atención, é certo, eu o recoñezo, e o primeiro é sentarnos a falar e empezar a pensar na estructura futura da RPT dos PTXAS que nos permita fortalecer os servicios, as unidades e poñer o talento humano que temos dentro dos PTXAS, fortalecer esas áreas nas que necesitamos máis capacidade e recuperar o bo ambiente da universidade e avanzar cara a ese proxecto en común que tanto defendo, non? De todos os cambios que propós para a universidade, que non son poucos, cal dirías que é o máis urxente? A ver, por urxencia diría que sería recuperar o ambiente de proxecto en común. É dicir, o máis urxente que sería para a universidade que avance, que realmente entendamos todos que temos un proxecto en común dunha universidade excelente que xa temos e que pode ser incluso mellor e que temos que traballar todos na mesma dirección. Entón, para min o máis urxente sería traballar en recuperar esa ilusión de todos por avanzar colectivamente, non? Agora, claro, é moi fácil falar en termos así tan abstractos como ilusión e demais, logo eso ten que facerse a través de moitas medidas e gañarnos a confianza dos colectivos, que entre outras cousas están escépticos, porque xa van moitas promesas incumpridas, moitas palabras bonitas que non levan a nada, e xa piden resultados tangibles, non? Entón, temos que remangarnos e poñernos a traballar, tratar de recuperar ese bo ambiente e que xuntos todos avancemos. Xa, dende o primeiro día que te presentaches que te postulaches para reitor, fixetes especial fincapé nesa agilización de procesos burocráticos para centrarse en que o persoal da Vigo poida ter ese valor diferencial. Que medidas tes nese sentido? Son moitas, é que está como moi no noso día a día, son moitas, pero por decir algunhas diría que ao principio, digamos, primeiro, temos que mellorar a nosa comunicación, é dicir, nos comunicamos moito por correo electrónico, iso carga os nosos correos electrónicos, o noso día a día, non seleccionamos tanto o destinatario de cada aviso e chéganos a toda a comunidade, temos demasiados aplicativos diferentes con funcionamentos diferentes, non moi ben pensados para o usuario, entón lévanos moito tempo facer pedidos, compras, trámites de permisos, non cousas de diario. Nos faltan portais onde se unifique toda a información e podemos traballar de forma sinxela cun único portal e queremos ter un portal único, estamos a falar de integración das normativas, estamos a falar de moitísimas medidas pequenas, non? Que acaban facendo que un investigador, un docente, un PTXAS, realmente dedica moitísimo tempo do día a cousas nas que realmente pouco valor engade, pero que leva moito tempo porque non está ben pensada ou a plataforma funciona dunha forma un pouco obsoleta, non? Por exemplo, cousas tan sinxelas como o principio dunha soa vez, é dicir, que a propia administración non poda pedirche varias veces documentación que xa lle consta no seu poder, non? Pois, entre ese principio dunha soa vez, un portal único, unha mellora na forma de comunicarnos, que os trámites se fagan por tickets, non? Que fagas un trámite, inicies un trámite, tes unha especie de conversa nun fío e logo pechase o ticket cando terminas o trámite. Son cousiñas que moitas delas son ferramentas que poden reducir moito o tempo que perdes no teu día nese papeleo, que moitas veces é digital, pero que cando che das conta perdeches horas que podías estar dedicando a engadir valor, non? A investigar, a impartir docencia, a preparar unhas clases ou a traballar en algo que realmente paga a pena que lle dediques tempo.
E ata que punto pode ao Vigo simplificar a burocracia, porque non só depende desta institución, depende da Xunta, depende pois, da Unión Europea tamén. Dende logo, diría que todas as administracións públicas vámonos dando conta ou ímonos dando conta de que hai mecanismos que temos que empregar e simplificar. Isto que estou a contar se está facendo a nivel de xulgados, a nivel de outras administracións, e máis ou menos todas as administracións están incorporando estruturas de axilización administrativa, non? Temos unha administración, pois, ao mellor con procementos ao mellor pensados fai 20, 25 anos, coa chegada realmente da informática, pero que agora estou a falar de ferramentas desde as máis sinxelas hasta a IA, non? Hasta a inteligencia artificial, pero que realmente agora, se pensamos ben, xa temos ferramentas informáticas que nos permitirían axilizar moito e que poden reducir a nosa carga burocrática en aspectos nos que, insisto, pois tampouco é necesaria unha inteligencia humana para facer certas cousas, non? Entón, desa axilización non queremos amortizar postos, non se trata, ao contrario, temos moitos aspectos nos que ese talento humano pode empregarse para marcar máis diferencias, non? Liberar a xente de traballos moi rudimentarios e para que realmente podan dedicarse a cousas nas que se aporta máis, non? Están a facer a toda a administración pública, sí. E centrándonos un poquinho no campus de Vigo, Vigo tamén des proxectos importantes como o campus Vigo Tecnolóxico ou o campus do Mar na ETEA. Que prioridade pensa darlles e que plantexas para cada un? A ver, tanto Vigo Tecnolóxico como campus da ETEA son aspectos nos que a Universidade de Vigo ha demostrado a súa excelencia, non? O campus do Mar agora ten como posibilidade de culminación, por decirlo de alguna maneira, non realmente a consolidación da ETEA nun hub de investigación no ámbito mariño, non? Estamos aí pendentes dos acordos que se cheguen cos espacios da ETEA para que realmente, por fin, toda a investigación no ámbito das ciencias mariñas que se fai na Ría de Vigo, que son o Instituto Oceanográfico, o CSIC e a Universidade, non? Podan integrarse todos nun polo, nun hub de investigación nos terreos da TEA. Eso pareceme ideal, é algo que vemos con gran ilusión polo impacto que pode ter como digamos, culmen dese campus do Mar, non? Vigo Tecnolóxico, ao campus de Vigo sempre foi un campus tamén moi potente na parte máis tecnolóxica, nas enxeñerías, temos enxeñerías excelentes, industriais, telecomunicacións, minas e enerxía, non? Esas enxeñerías do campus de Vigo, Vigo Tecnolóxico, tamén necesitan ser potenciadas e ser apoiadas para avanzar, temos as tecnoloxías duais, cada vez máis tecnoloxías disruptivas que se están a ver, a cuántica, a fotónica, entón temos que seguir apoiando porque existen moitos ámbitos da enxeñería onde Vigo pode marcar a diferencia e temos resultados investigadores excelentes. Por tanto, ambos os dous son prioritarios. No período 2026-2032, que é o da reitoría que es candidato, terá que abrirse o mapa de titulacións. Correcto. Que estrategias crees que ten que seguir ao Vigo neste novo mapa de titulacións? Moi boa pregunta, moi interesante, non? Pero, por un lado está, vamos a decir, medicina, non? Non sei se é o momento de falar de medicina, iso non xa o retomamos despois. Deixando ao lado o asunto de medicina, o mapa de titulacións cando se abra ten que abordarse, dende o meu punto de vista, dende os centros hacia fora, é dicir, nós temos moitísima capacidade no PDI, en as instalaciones, en as dotaciones, nos laboratorios que temos nos centros. Eu considero que os máis axeitados para identificar oportunidades de titulacións son os centros, atendendo as súas capacidades, vendo, tamén coñecendo o seu alumnado, as demandas do alumnado, son quenes mellor poden impulsar de abaixo arriba as titulacións. E logo, o papel da reitoría, para min, é acompañar, empurrar e negociar coa Xunta e coas demais universidades nese mapa de titulacións, empregando as capacidades dos nosos centros, non? Tratar de argumentar que esas son as titulaciones ás que aspiramos como universidade. No pasado tense negociado un pouco ao revés, negociar sobre un mapa e logo buscar o centro que se fai cargo desa docencia. Neste caso, eu creo que ese modelo pode levar a certas disfuncións, porque o mellor te atopas que ese centro nin tiña interés nesa titulación ou non ten as capacidades, non? Entón, eu prefiro que sexa un esforzo, un traballo feito cos centros e logo apoiando aos centros nesa negociación que ten que facerse coas outras universidades. Non sei se queres abordamos medicina. Logo, perfecto.
Eh, tamén no teu equipo deixas unha vicerreitoría só para a transferencia. Correcto? Cales son os retos que ten a Vigo nesta fronte? A transferencia de coñecemento, non? Bueno, chamamos de transferencia de coñecemento e emprendemento. A transferencia de coñecemento é algo esencial que xa facía a todas as universidades, non? Pero que a LOSU deulle ainda máis importancia, non? Situando un pouco ao mesmo nivel que a docencia e a investigación. Docencia e investigación e a transferencia de coñecemento. A transferencia ven a ser que as capacidades da universidade, todas elas en todos os ámbitos, cheguen tamén á sociedade, non? A garantir que chegamos á sociedade. Para min é importante ter unha vicerreitoría específica de transferencia de coñecemento porque unha das dificultades que temos, dos retos que temos as universidades públicas é que o noso entorno sexa consciente das nosas capacidades. A universidade é un ente grande, abstracto, complexo, non? Que se ve desde fora. Só os que estamos dentro entendemos realmente ben os centros, os departamentos, os institutos de investigación. Claro, o coñecemos dende dentro, pero eu entendo que dende fora realmente a universidade resulta algo un pouco complexo, non? Entón, ás veces, dificultase a colaboración coa sociedade. Estou a falar de todos os ámbitos, as humanidades, xurídico-social, as ciencias e o tecnolóxico. Transferencia de coñecemento. E ás veces a dificultade está en que realmente hai necesidades na sociedade que poderían ser cubertas con capacidades da universidade, pero uns e outros non coinciden ou non se atopan, non conectan. E aí temos que facer moito esforzo de achegar a universidade á sociedade. E de alguna forma tamén que a sociedade se achega á universidade. E por eso queríamos unha vicerreitoría dedicada a eso, non? A ese esforzo de transferir o coñecemento. A situación actual é que hai certos laboratorios, certos grupos de investigación con moitísima capacidade de transferencia e que fan moita actividade de transferencia de coñecemento, pero eso está focalizado nuns poucos grupos que por cultura ou por contactos xa puntuais coa sociedade o fan habitualmente. Pero así o conxunto da universidade costalle máis, porque, como digo, hai certo descoñecemento das necesidades de uns e as capacidades de outros. Entón, temos que poñer o foco na parte de transferencia de coñecemento. E engadimos o emprendemento, porque tamén moitas veces os investigadores da universidade cóstalles ver as oportunidades que ás veces emprendendo con spin-offs, con empresas que impulsen as nosas patentes, a nosa investigación, podan tamén darlle visibilidade e percorrido aos nosos resultados do traballo que facemos. Entón, por unha parte está a transferencia directa coa sociedade, por outra parte o emprendemento, e por eso queríamos ter unha vicerreitoría específica. A crise de natalidade está a piques de afectar na universidade 2028, 2030, e está ese baremo. Que medidas manexas para afrontala? Perdón, afrontara? Perdona. A crise de natalidade. Bueno, eu sempre o digo, non, eu sou do ano 76. Son do pico máximo da natalidade en Galicia, non? Nese momento, pois, nacía case o triple de nenos que agora, non? Entón, agora imos recibir, temos que, en principio, van a pasar pola universidade moitísimos nenos e nenas dos que pasaron nos anos 90, cando eu pasei pola universidade, non? Entón, temos un reto enorme, que é o descenso da natalidade. E o que temos que facer é competir, e non estou a falar só competir na captación coas outras universidades galegas. Temos que traer estudantes de fora, temos que atraer talento, o estudiante tamén é talento de fora de Galicia, de fora de España, de Latinoamérica, Portugal, e ser máis competitivos para ser máis atractivos, ter titulacións atractivas, establecer bons mecanismos de relación e colaboración con eses países obxectivo, e así pois tamén ter unha masa de estudantes internacionais que, se vemos as cifras da nosa universidade, temos marxe de mellora en cuanto a estudiantes internacionais estudando os nosos graus e mestrados, e, por tanto, tamén temos moito que facer aí. Eso en cuanto, ao estudantado xove. E logo, a universidade, cada vez máis, ten que prestar atención á formación ao longo do ciclo de vida, é dicir, tamén temos unha actividade cada vez máis intensa en microcredenciais, é dicir, pequenos cursos oficiais impartidos pola Universidade de Vigo, ofertados para profesionais que estades na sociedade traballando e que, o mellor, vos interesa cursar unha microcredencial da Universidade de Vigo e sodes puntualmente durante uns meses estudantes dunha microcredencial
e así adquirides unha nova competencia que para a vosa profesión ou para a vosa cultura ou para o que sexa os interesa, non? Entón, esa formación ao longo do ciclo de vida é algo que tamén temos que atender como universidade. E tamén, xa por completar, o cuarto ciclo, non? O programa de maiores, non? E tamén ter actividade formativa para a xente que xa está, pois que xa máis ou menos rematou a súa vida profesional e quere seguir estudiando nas universidades. Por lo tanto, temos que captar máis alumnos de grau e mestrado, probablemente o que estaba dicindo, non? Captándoos tamén fora de Galicia, sendo máis atractivos tanto dentro de Galicia como fora, e logo fortalecer a nosa oferta ao longo do ciclo ao longo da toda a vida, incluído tamén o programa de maiores. Bueno, xa para rematar, agora sí, medicina, en 2029 haberá que tomar unha decisión, Sí. seguir coa descentralización ou pois ir pola vía da facultade propia. En que punto estades en consenso? A ver, agora mesmo temos un acordo de 3 anos que foi difícil chegar a él e que temos que respectar. É dicir, temos que respectar o acordo que chegamos e que ten unha cláusula de salida. É dicir, se en algún momento se rompe o acordo, temos que ter preparada a titulación de medicina, como xa está case preparada, case rematada, unha titulación preparada para, se non se cumple o acordo de 3 anos de descentralización, tanto Vigo como a Universidade de Coruña van solicitar unilateralmente a titulación de medicina. Eso xa está no marco do acordo de 3 anos. Non? Entón, mentras non se den as circunstancias para romper ese acordo de descentralización, imos estar moi atentos a que se cumpra e esperar a descentralización e ver como funciona. Se esa descentralización cumpre os plazos, cumpre os obxectivos, podemos seguir avanzando nese modelo para seguir descentralizando medicina e que Vigo, cos seus hospitais, en Vigo, Ourense e Pontevedra, vaya tendo cada vez máis presente a titulación de medicina, máis profesorado vinculado, como unha progresión, non, desa maior descentralización. O que si vexo claro é que xa sexa dentro de 3 anos ou tras unha segunda etapa de descentralización, no horizonte teño claro que temos que ir a por a titulación para Vigo, en coordinación coas 3 universidades galegas, é dicir, facelo de forma axeitada, coordinada, pero Vigo ten que ter un ciclo completo de medicina máis tarde ou máis temprano. Agora temos apostado por esta descentralización progresiva e pode ser tamén unha boa forma de que Vigo se vaya dotando de profesorado vinculado coa sanidade, establecer relacións, vínculos, programas de doutoramento, ir fortalecéndonos no ámbito da saúde. Podemos seguir explorando esa vía, pero diría que no medio plazo sí o sí acabaremos solicitando a titulación de medicina. Pois quedamos con iso. Moitas grazas, Jacobo, por virte aquí. Moitísimas grazas. E moita sorte co resto da campaña. Grazas, moitas gracias. Vémonos na seguinte entrevista de Atlántico TV.